Bo día, imos falarvos das nosas comidas preferidas e quen as cociña. A miña comida favorita é a pizza. Me a prepara a miña nai. A miña comida favorita é a milanesa. Prepárama a miña mãe. A miña comida preferida é a tortilla de patacas que me prepara o meu pai, que se chama Ángel. Miña comida favorita é as salchichas con patacas e as prepara miño pai, meu pai. A miña comida favorita é o ovo frito. Prepárama o meu pai. A miña comida favorita é o arroz con polo. Preparamos a miña abuela que se chama María. A miña comida favorita é a pizza e prepárama a miña nai. A miña comida favorita son os espaguetis, a prepara a miña nai.